Bueno, moitas gracias a todos, espero que vos gustara. Queremos facer unha homenaxe entregando un pequeno agasallo a cada director das dúas corales. Se pode subir, por favor. E tamén un agasallo para estes dous pedazos bailarines. Un aplauso, por favor. Por certo, pertencen a unha escola, pero unha é de Vilaboa e a outra de San Mateo. Así que en Vilaboa vai la máis, verdad, sabor.